Ballo, creo que un lugar ideal. Dispomos dunha piscina de 50 metros, moi boa, moi moderna, que podo nadar pois mellor que en ningún outro sitio. As carreteiras para bicicleta, os tos arredores de Pontevedra son impresionantes. E para carreira a pé, pois tamén dispomos de parques, de bons lugares para adestrar, bons compañeros de adestramento. E o ambiente deportivo que se respira en Pontevedra, non só en triatlón, non en todas as disciplinas, creo que é algo que eu personalmente vi en moi poucas outras cidades. Aquí podedes ver a Ponte dos Tirantes, un lugar emblemático da cidade, que de cara a triatlón ten unha importancia especial, xa que a altura desta ponte, no río, de onde se colocará o pantalán de salida, creo que é un lugar moi acertado, xa que a xente, o público, pode seguir moi de preto esa saída e toda a prova de natación dende a mesma ponte ou dende as dúas marxes do río. Creo que o atleta fai sentir o público moi enriba de nós cando estamos neses momentos de tensión previos á saída. Este é o río onde se disputará o segmento de natación. Constará de dúas voltas de 750 metros, presumiblemente, case con toda a seguridade, será unha natación con neopreno debido ás temperaturas das augas. Cada volta delimitada por dúas boias, as que habrá que dobrar e recorrer. Para volver a sair a terra, entre cada unha das dúas voltas, pois os atletas fan un pequeno recorrido correndo. É algo moi interesante tamén de cara ao público, que poden seguir un pouco como vai a carreira, poden ver os atletas un pouco máis de cerca, que a veces son difíciles de recoñecer na auga, eso dálle un toque de espectacularidade tamén. Este río ten unha característica un pouco especial, xa que a propia desembocadura do mesmo e xúntase coa marea tamén. Por tanto, o día da competición, dependendo da marea, se está subindo, se está baixando, as correntes cambian. É importante saber como está en ese momento para ver se é máis interesante nadar preto unha orilla do río ou máis de cara ao centro, dependendo de se a corriente é a favor ou en contra en ese momento, a propia forza que poda ter, non? Por tanto, é algo que hai que estudiar na tabua de marea, se ven dos ríos días anteriores, porque moitas veces eso pode marcar a diferencia. O recorrido ciclista eu o dividiría en tres partes diferenciadas por as súas características técnicas. A primeira, dende a transición, prácticamente chan, non ten moita dificultade. Chega unha subida, zona de subida e baixada por a estrada que vai a Santiago, que tamén, dependendo do vento, creo que pode ser un factor importante que pode endurecer moito esa subida, que non é especialmente dura, pero habitualmente o vento sopla de cara por esa parte, eso fai que se endureza todavía máis. Despois unha baixada moi rápida onde podes acadar velocidades de 60 ou 70 km por hora, chegas de novo a zona onde máis público hai, entre as dúas fontes, e casi un pouco para cargar pilas de cara á seguinte volta, non? Por ter todo ese alento do público, sentilo tan de preto, nunha zona moi rápida, tamén algo técnica, con algunhas curvas complicadas, pero sen dúbida aí xa non pensas o que che poden doer as pernas, porque sinteste moi apoiado e cargas as pilas para volver a empezar a afrontar unha nova volta en un percorrido bastante exixente, non? Sobre todo porque non hai ningún minuto de descanso, non hai un momento de parar de dar pedales, eso fai que pase factura logo a hora de correr.
personalmente un meu favorito de este trialón, de esta competición, por varios motivos. Primeiro porque fundamentalmente por o casco antigo da cidade, unha zona preciosa, onde máis público se desprega, está todos os 10 km da carreira a pé cheo de público a rebosar. Un elemento característico tamén é que facemos unha volta no Estadio da Xuventude, damos unha volta ao estadio entre cada volta, e logo tamén pasas por moitos lugares emblemáticos da cidade, como por exemplo a Igrexa da Peregrina, que se xunta tamén con unha zona de lixeira dureza de subida. Bueno, pues aí é un lugar tamén moi propicio para ataques e para buscar un pouco de espectáculo. O mellor recordo que teño das tres edicións que houve na Copa Europa en Pontevedra é sen dúbida o público, a cantidad de xente que había en rúas apoiándonos. Fanche sentir especial, sendo veciño de mí de Pontevedra, pues, moito máis todavía, ¿no? A todos os atletas, por suposto, pero cando ves a tantos amigos no público, tanta xente que está aí contigo. Continuamos nesta presentación oficial do Campeonato de Europa de Triatlón Pontevedra 2011. Recibimos agora ao presidente do comité organizador, o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Boas tardes a todos e a todas, señora presidenta da Federación Internacional, señor secretario xeral, vicepresidenta da Diputación, querido José Hidalgo, autoridades, representacións. Bueno, eu xa teño ganas de que veño o día 23 de xuño, despois de ver este vídeo, porque desde logo é un espectáculo increíble ao triatlón de Pontevedra. Despois do éxito das tres edicións anteriores da prova da Copa de Europa en Pontevedra, imos a pasar este próximo mes de xuño a prova do algodón, con un campeonato de Europa que significa que van a ser tres días, non un só, que van a participar, eu agardo que máis de 2000 triatletas de todas as categorías e capacidades, e polo tanto temos que pasar a prova de algodón con un 10, non? E estou plenamente convencido de que vai ser así, non? Por moitas razóns. En primeiro lugar, porque logramos o que resaltou xa aos que me antecederon o uso da palabra, que a colaboración de tres institucións fundamentales, que son a Diputación, a Secretaría Xeral da Xunta de Galicia para o Deporte e o Concello de Pontevedra, ademais da implicación da Federación Española de Triatlón, da Galega, da colaboración da Internacional, etc. ¿no? Pero sobre todo por un feito que se demostra hoxe aquí nesta presentación, ¿no? Que o vexo aquí presentes a todo o mundo, ¿no? Digo todo o mundo, as personas que van a estar implicadas durante todas estas jornadas, ¿no? Desde o general de Abrilán, que vai a colaborar con...